Moi boas. Estou no Concello de Ames, concretamente en Bertamiráns, para participar na carreira popular Concello de Ames sobre un percorrido de 10 km homologados, polo que o obxectivo está claro. Vamos intentar mellorar a marca que teño de 35:50 que conseguín no 2018, xa choveu bastante. Vámoslo intentar, o tempo non acompaña moito, fai bastante aire, pero estamos aí un grupo de corredores a ver se damos ido tirando un do outro e intentalo. Así que nada, xa quedan 20 minutos, vou acabar de cantar e pa saída. ¿Cómo fue la carrera? Lo que marcáis un grupo de Pois ata aquí o que foi a carreira popular de Ames, con vitoria para Jorge Puig en 32 minutos e 24 segundos e Eva Piñel en 36 minutos e 15 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 20 e sétimo da categoría, con un tempo de 35 minutos e 46 segundos, a un ritmo de 3:33 o quilómetro. O obxectivo cumprido é conseguir mellorar a miña marca dos 10 km en 4 segundos. Non foi unha gran mellora, pero a como estaba o tempo con algo de vento e auga, pois creo que máis non se pode pedir. As sensacións foron bastante boas, sobre todo na primeira volta onde os ritmos ían bastante estables. Na segunda volta pois xa tiven que apretar máis, porque entre o aire e o cansancio que xa ia aparecendo, sobre todo na subida ao colexio e a seguinte recta, pois os ritmos estaban semeindo, como vedes aí no quilómetro 7 e 8. Logo houbo que recuperar e dalo todo na longa reta de meta, que se me fixo eterna e parecía que non daba chegado nunca á meta. O percorrido son 2 voltas bastante chans, aínda que hai esa pequena subida ao colexio e a seguinte recta que é un pouco sube e baixa, o resto máis ou menos sen problema. E tamén hai un xiro de 180 graus para comezar coa segunda volta que che rompe un pouco o ritmo. A distancia polo reloxo foi de 10 km. O prezo por participar foi de 7 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira,
zona para aparcar preto, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, avitullamento intermedio con auga, avitullamento final con auga e froita, duchas no polideportivo municipal a 1 km máis ou menos, e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois que non había control ningún nos caixóns de saída, ou polo menos eu non vi nada, era todo así moi revolto. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.